Ola de novo, que tal? Xa lles adiantábamos hai un minuto no noso tempo de novas que a Unión de Consumidores de Galicia, en colaboración con ADCES, presentaba hoxe o seu sétimo estudio sobre os sistemas de atención ao cliente das compañías de telefonía móvil. Queremos afondar un pouco máis nese informe e imos facelo na compañía da presidenta da Unión de Consumidores de Galicia, Ana Olveira. Boa noite. Hola, boa noite. O informe é extenso, imos ir debullando un pouco a pouco, pero antes voulle pedir un gran titular, que é o máis relevante deste estudo. Pois eu o máis relevante que destacaría, o que máis destacaría, disculpa, é que por fin todos os operadores dan os precios con impostos incluídos. É unha teiba que tiñamos os consumidores e que realmente é o que nos interesa canto van a pagar e por fin o 100% das chamadas pois encontrámonos con que dan o precio cos impostos incluídos. Traballo custou, non? Sí, levamos 3 anos reclamando. Porque é unha das queixas que viñan facendo os consumidores, non? Sí, incluso nos encontrábamos con denuncias entre as propias compañías, non? Que porque pues, entendían que se facía competencia desleal e aparte o que establece a propia lei, non? Que teñen que dar o precio final, o precio con impostos incluídos, que ao final é o que realmente nos interesa aos consumidores e as consumidoras da pé. Imos seguir, como dicía, pouco a pouco, falaremos máis adiante novamente deste aspecto, pero quería empezar falando da valoración global destes sistemas de atención ao cliente, porque eu non sei se é boa nota, pero a min sorpréndeme que eso sexa un 5,5 prácticamente, non é que sexa para tirar bombas, non? Pois esta é máis alta que a que tiñan o ano pasado, co cual si é certo que van en aumento, si é certo que a valoración media se vai subindo, pero temos que destacar que esa valoración subeu gracias precisamente ao que che comentaba, non? A que todos os operadores pois dean esa información. Entonces esa nota é unha media e entonces suben algúns parámetros, pero baixan outros. Encontrámonos con cousas que todavía teñen moito que mellorar. E hai diferenzas entre as compañías. Movistar é a que sae mellor parada, non? Sí, Movistar en términos globais é a que ten unha mellor puntuación, unha puntuación máis alta, e Orange é a que sigue a cola. De feito, nesta ocasión, Orange é a única que suspende. O resto das compañías aproban. Aproban polos pelos, pero aproban. É un pouco o mesmo que pasaba en anos anteriores? Eran as mesmas compañías que ocupaban os mesmos postos ou algunha variación nese sentido? Sí, a variación máis destacable non é unha compañía que opere aquí, pero a variación máis destacable é a de Euskaltel, que este ano a verdade é que subeu moitísimo nas puntuacións, en grande medida porque separa o que é a asistencia técnica da asistencia comercial. Entonces realmente a profundidade que fai tanto na asistencia técnica como na asistencia comercial é moi boa e os consumidores así o reflexan. Entonces si subeu e está en segundo lugar este ano. Falando da eficiencia da asistencia técnica, que tamén é un dato que, bueno, pues a min como usuaria sorpréndeme, porque falase dunha eficiencia media do 38%, é dicir, que nin a metade dos casos se resolven satisfactoriamente. Sí, o que nos entendemos, tanto a ADCES como a Unión de Consumidores de Galicia entendemos é que o millor tanto para os consumidores como para as propias compañías sería resolvelas vía telefónica, é dicir, que puderamos resolver aquelas dúbidas ou aqueles problemas que tuéramos vía telefónica. E isto pasa en moi poucos casos. Solo en Movistar destaca un pouco, novamente, cun 50% dos casos, pero o resto das compañías pois non chegan a ese porcentaxe. Aínda así, insisto, sube un pouquiño con respecto ao ano pasado. E sabemos por que é así? Porque son tan malos datos? Pois porque realmente o que entendemos é que non se presta suficiente atención dentro do que é a asistencia técnica, non? Si, por exemplo, é distinta na asistencia comercial. A atención comercial sí que mellora ano tras ano, pero a asistencia técnica pois non é así. De feito, é o punto máis feble que teñen os teleoperadores neste momento. É porque somos pasivos os usuarios? Non, porque moitas veces nos complican. De feito, por exemplo, sigue habendo moitas incidencias que non se pechan satisfactoriamente e non se atenden. O sea, simplemente se pechan. Non sabemos se é moi ben para que non incluílas nas estadísticas de incidencias sin pechar, sino que simplemente se pechan, se deixan aí, e nós tamén creemos que pode ser unha técnica para que os consumidores nos desanimemos. É dicir, que non sigamos reclamando, que non sigamos chamando, tamén destacar un pouco, pois a maior parte dos operadores temos que chamar máis de unha vez para que nos solucionen o problema. Entonces, si realmente tes que andar detrás da compañía, si queres que che solucionen un problema ou que che corrixan un defecto do servicio, cando non debería ser así. E tampouco é que se espabilen moito, non? Para vir a casa dun a solucionarlle ese problema. Non, solo nos encontramos cun operador que realmente acude á casa no 100% dos casos,
que non pudo resolver telefónicamente, e que novamente Movistar. Despois os restos dos operadores pois sí que fluctúan un pouco, sí que varían un pouco. A maior parte se encontra nunha horquilla e o que se descolga claramente é Yastel, o cual tamén nos sorprende un pouquiño, sobre todo ca publicidade que les teñen. Sí, porque ás veces non vai a publicidade acorde co que logo se ven nestes estudos, non? Co que dislucen os estudios, pois a verdade é que non é a mesma publicidade, o sea, o que nos venden a priori non é o mismo que o que despois vamos a ter. Os consumidores presentan reclamacións en primeiro lugar e logo estas reclamacións serven para algo a hora de falar diso, de que che veñan a casa a solucionar un problema, de que cho deixen ben solucionado e non che dean excusas. Funciona? A ver, excusas nos encontramos de todo tipo. De feito, por exemplo, algo que nos chamou a atención, o que chamou a atención cando lemos o estudio, é que existen incluso, cando hai un problema, nos chegan a decir que ese problema, que a velocidade, por exemplo, que tiñamos contratada, que non vai a ser real, que non vamos a ter esa velocidade porque é técnicamente imposible. Entonces, realmente, vese que a información que recibimos non é certa, o cual chama moito a atención e a verdade é que nos quedamos perplexos e sobre todo que sea algo reiterativo, dicir, non é un problema que se dé este ano, sino é un problema que xa vimos dando nos anos anteriores, nos estudios anteriores. Si é certo que as reclamacións valen para algo, quero dicir, o empeño dos consumidores fixo que o 100% dos precios se dean con impostos incluídos e as reclamacións tamén melloran o servicio, tanto as reclamacións como as denuncias. Entonces, nos animamos sempre aos consumidores e as consumidoras a que reclamen e que denuncien, porque senón é triste decir pero non hai case outro método para que as prácticas habituais cambien. Dicía vostede da velocidade, outra das cousas que máis se promociona normalmente nas compañías de teléfono, pero a estas alturas creo que os consumidores xa somos un pouco máis escépticos e xa nunca nos acabamos de crer o que vemos anunciado na televisión, por exemplo. Sí, chama a atención, por exemplo, que só haba unha compañía que nos ofrece internet ata 3 megas e o resto, hai incluso algunhas compañías, como poden ser Vodafone ou Orange, que sempre ofrecen 20 megas, sin saber siquera si vamos a poder ter esa velocidade no noso fogar, non? Entonces, sí que nos encontramos eso, con ofertas que non son reais e que despois o que nos encontramos os consumidores e consumidoras son frustracións, porque estamos contratando algo que nos insisten en que é certo e que despois realmente non vamos a percibir no noso fogar. O estudo tamén analiza a atención ao cliente, xa a marxe do tema da asistencia técnica, neste sentido, vaise a mellor ou a peor? Vaise a mellor en algúns parámetros e vaise a peor en outros parámetros. Quero dicir, sí que se vai a mellor, por exemplo, no que é asistencia comercial en información completa ou en solicitude de algún tipo de información, pero sí que se vai a peor en outros campos. Por exemplo, a mí me gusta destacar que nunca, ou non todos os operadores, teñen a mesma resposta de cara a cando solicitamos documentación. Sabemos todo o mundo que é obrigatorio que nos envíen o contrato a casa. Se non o sabemos, aproveitamos para recordarlo. Entón, o que nos din cando lle preguntamos a un teleoperador cando nos van a mandar o contrato a casa, pois nos din que non o facilitarán por correo electrónico, que non o facilitarán por correo, que xa virá co técnico, ou simplemente nos din que a grabación que estamos facendo xa é o contrato, cando a propia lei di que eso non é certo. Entonces, sí que nos encontramos diante de situacións que non son axustadas ás legislación e que non deberían ser correctas. E, sin embargo, por exemplo, cando plantexamos algún método distinto de pago que non sexa o cargo bancario, parece que non existe. O sea, só podemos facer o pago a través dun cargo bancario. Que tampouco é legal, ou sí? Sí que, a ver, a compañía sí que pode establecer, pero sí que casi todas as compañías teñen distintos métodos de pago, co cual realmente o único que lle interesa promocionar é un único medio de pago. Igual que as ofertas, sempre nos levan a aquelas ofertas que nos queremos, é dicir, perdón, aquelas ofertas que eles queran, xusto. Teñen o mellor unha oferta, pois, que ao teleoperador ou teleoperadora lle paga máis ou que teñen bonificada, entonces queren encasillarnos nese servicio, aínda que o mellor nos expliquen os outros. Non nos chegan a explicar de todos os servicios, pero si é certo que sempre nos levan aqueles 3 ou 4 que eles teñen en promoción nese momento ou queren promocionar nese momento, aínda que non sexa o que nos queremos, é dicir, aínda que non sexa o máis axustado ao noso perfil como usuarios. Por exemplo, nos levan moitas veces a comprar ou a adquirir servicios
de telefonía de internet móvil, cando mellor o noso perfil de usuario non é de internet móvil e non o vamos a empregar, pero sí que nos venden ese paquete para incluir cantas máis cousas no paquete e evidentemente cobrar máis por eses servicios. É que dos paquetes tamén é complicado, non? A estas Sí. alturas cada vez hai máis cousas incluídas, máis paquetes distintos e os consumidores acabamos un pouco perdidos, non? Sí, de feito, por exemplo, o que xa nos encontramos son o que era a oferta básica antes, non, de teléfono máis internet, xa prácticamente está desaparecendo. E o que sí están repuntando pois son paquetes onde, por exemplo, vayan incluídos o teléfono, internet, internet móvil, televisión. Ese foi o paquete que máis se disparou. O paquete que incluye todos os servicios, os multisectoriais. Entonces, ese sí que son os que máis se promocionan, cando mellor realmente non é o que nos necesitamos. Non sei se hai queixas nese sentido tamén de que un acaba comprando algo que realmente non é o que quería, porque se sinte un pouco enganado, un pouco forzado. Sí, tamén a mí me gustaríame destacar que incluso en horas, por exemplo, chegamos a encontrar unha agresividade comercial moi elevada. Incluso unha práctica que nos chamou moito a atención, ou que chamou moito a atención cando lemos o estudio, que é que unha vez que ti solicitas tempo para pensar a oferta, porque si é certo que che bombardean con moitos datos e que moitas veces necesitas pois madurar eses datos e ver realmente se é o que ti necesitas ou se queres outra cousa. Pois que non che deixan casi colgar o teléfono, tes que facer mala educación, colgarte o teléfono e, aínda así, te encontras no teu buzón de voz unha mensaxe recordándoche a oferta e recordándoche que tes que contratar canto antes se non te queres perder a oferta ou cousas deste tipo. Isto, evidentemente, son prácticas comerciais moi agresivas que non sempre mellor benefician ao consumidor, evidentemente. Outros temas dos que sempre se fala asociados á telefonía móvil. Permanencia, portabilidade, como está a cousa? Porque tamén había moitas queixas co tema das permanencias, non? Sí, é certo que a información sobre permanencias sí que é moi elevada, o sea, casi todos os operadores máis ou menos cumplen. O que nos estamos encontrando agora é que non hai moita información sobre os custes da penalización, é dicir, canto é a penalización, con canto pois canto nos vai a custar esa penalización de cara a si queremos darnos de baixa antes de que remate a permanencia. E tamén nos estamos encontrando con que existen prácticas donde nos ofrecen, por exemplo, un canal de televisión gratuito ou X megas ao mes ou gigas ao mes gratuitos, non, de descarga. Pero despois eses produtos van asociados a outros produtos que teñen permanencia, co cual realmente a gratuidade do produto é inexistente, co cual o beneficio para o consumidor é inexistente. Fálase no estudo de que os consumidores teñen un pouco conciencia non de que non son os teleoperadores os malos da película, senón as empresas. Sí, é certo. Gañan as persoas, é dicir, teñen unha puntuación moito máis elevada os teleoperadores do que son o propio servicio, non, do que son as empresas. Eu creo que incluso nos encontramos diante de teleoperadores ou de clientes que se poñen no sitio do teleoperador e saben perfectamente cal é a súa situación, saben cales son as presións que eles teñen ou que elas teñen, e entonces sí é certo que primamos sempre a persoa por riba das operadoras. Porque todos temos algún día de cabrearnos cos teleoperadores das compañías, non? Sí, é certo que ás veces que sí que nos cabreamos, pero porque, insisto, moitas veces non nos queda máis remedio. Non ten sentido que teñamos que chamar 2 ou 3 veces para que, ou incluso hasta 6 veces, para que nos veñan solucionar unha avería a casa. O sea, o lóxico sería que simplemente con chamar unha vez, pois que o problema quede resolto. Cando chegamos a quinta vez ou a sexta vez, entonces é evidente que o cabreo tamén ten que chegar moi arriba. E despois tampouco ten moito sentido que para solucionar un problema de internet, por exemplo, ou un problema de asistencia técnica, teñamos que estar 3 días sin servicio ou cun mal servicio, e que incluso algunhas compañías cheguemos hasta 4 días. Eso, nos tempos que corren, realmente o cabreo ten que ser importante. E por que cree vostede que as compañías seguen actuando deste xeito cando hai máis compañías entre as que elixir, os usuarios podemos irnos máis dunha a outra, pero segue habendo malas prácticas en todas? Por que? A ver, eu creo que ou que debe ser porque hai operadores que apostan por unha boa asistencia técnica e que apostan por fidelizar eses clientes, e hai outros operadores que simplemente o que intentan é unha práctica comercial. Témonos que dar conta, e iso veremos tamén cando saquemos o próximo estudio, non, que é o estudio de calidade de precio, onde realmente os precios non varían moito agora mesmo. Entonces, e
E aparte eso que comentabas ti antes, os paquetes son complicados, prácticamente os paquetes son iguais de unha compañía a outra, co cual as diferencias en precios realmente non son moi importantes. Sin embargo, sí son importantes en canto a calidade. Co cual, eu creo que deberíamos pois, fixarnos un pouco a hora de contratación pois, naquel operador ou naqueles operadores que teñen unha mellor calidade e que aposten decididamente pois por facer eso, unha diferenciación, por facer da calidade un signo de diferenciación con respecto ao resto dos operadores do sector. Tradicionalmente a telefonía móvil era un dos sectores que provocaba máis queixas, non? Por parte dos usuarios, non sei se segue sendo así. A ver, o ano pasado ocupou o terceiro lugar, con un 29% das queixas, das reclamacións na nosa organización. Si é certo que o ano pasado foi un ano que destacou cos problemas cas entidades financeiras, non cos problemas bancarios. Entonces, non podemos tomalo moito como referencia. E si tamén é certo que o sector eléctrico, dende que se levou a cabo a liberalización, tamén está sempre no primeiro ou no segundo lugar. Aínda así, creemos que este ano vai a volver, por desgracia, a ese primeiro ou segundo lugar do ranking nas reclamacións. E funcionan, o que lle preguntaba antes, pero individualmente, xa sei que como colectivo pois consíguese que iso, que as telefonías as compañías se informen un pouco mellor dos prezos, pero aún solucionan o seu problema? Sí, por norma xeral temos que decir que sí. Non sempre o mellor do mellor xeito ou do xeito máis rápido, pero sí, ao que son as reclamacións soen ser favorables, sempre cando teñamos razón na nosa reclamación, evidentemente. Dicía que o ano pasado foi o segundo sector que provocou máis queixas, o da electricidade. Sí. Coa nova factura eléctrica, como vai estar a cousa? Pois entendemos que pode haber moitos cambios, vai haber moitos cambios e que poden dificultar moito pois, para a máis grande parte da poboación, que pode ser dificultoso. De feito, nós agora vamos a poñer en marcha este mes ca Diputación de Pontevedra unha serie de charlas na provincia de Pontevedra. Esperamos poder leválas a outras provincias de Galicia, porque entendemos que pois, un tema de maior importancia. Vamos a empezar pois, eso, a dar unha serie de charlas nos 20 concellos máis importantes, donde expliquemos cal é a nova forma de facturación, como se factura e cales van a ser os beneficios e os perxuicios para os consumidores. Porque si é certo que estamos nos encontrando que os consumidores e as consumidoras están recibindo moita información que non sempre é veraz. Entonces realmente están un pouquiño perdidos ou estamos un pouquiño perdidos. Por adiantarnos xa nos algo, cales son os beneficios e os prexuicios para os consumidores desta factura? Eu o que destacaría, máis que na factura, é co sistema de facturación. Quero dicir, nos análisis, nos estudios que temos feitos dende a Unión de Consumidores de Galicia, en ningún caso salirse do mercado regulado, é dicirse, irse ao mercado libre, é beneficioso para o consumidor e a consumidora. Encontrámonos con que si o mellor precio o encontramos sempre en cómputo xeral, porque ao final é o que realmente nos interesa, é dicir, no que vamos a pagar ao final de ano, no que vamos a pagar ao final de mes, en cómputo xeral, o mellor precio está no mercado regulado. Co cual, nós o que estamos recomendando a todo o mundo é que non se apee do mercado regulado. E se xa o fixo, se xa está no mercado libre, se pasou máis dun ano desde que está no mercado libre, que volva ao mercado regulado. Porque realmente as ofertas que nos estamos encontrando dentro do mercado libre non son competitivas ou non son para nada beneficiosas para o consumidor e o consumidor xeral. E despois tamén que as ofertas, ou polo menos as que nos estamos analizando, e a verdade que estamos facendo un seguimento bastante polo miúdo dende a asociación. As ofertas que fan pois, un fixo ao mes ou un fixo ao ano, sí que non estamos nos encontrando que están todas por riba do custe medio de electricidade, co cual realmente non existe pois, un beneficio para o consumidor e a consumidora. Vamos a ver un pouco tamén como evoluciona o mercado e como vai evolucionando o custo de electricidade, pero a priori e a día de hoxe non existe ningunha oferta pois que mellore ao que é o mercado regulado. Esta factura, que é o máis complicado de entender para un usuario normal, de a pé? Pois o máis complicado de entender dende a factura, deste xeito de facturar, é que realmente non temos información antes, a priori, do que vamos a pagar a final de mes. Temos que ir día a día mirando, pois realmente, cal vai a ser o custe de electricidade, e o custe de electricidade, como todos e todas sabemos, varía ao longo do propio día, non? Entón, si vai a ser dificultoso, si vai a ser un pouco pois lío de cara a pois saber cando encendemos a luz ou cando poñemos a lavadora.
pero aínda así os que estamos vendo que os custes medios, como che comentaba antes, de electricidade, sí que están sendo máis económicos cos que tiñamos antes ca comercialización que tiñamos anteriormente. Bueno, pois remátase o noso tempo. Moitísimas grazas, Ana, por achegarnos estes datos da telefonía. Xa irnos adiantando algo tamén de cal vai ser o panorama no mercado eléctrico. Moitísimas grazas e ata outra. Moitísimas gracias a vos, ata outra. Pois ata aquí chegou o preguntoiro doxe. Xa saben que poden seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá a iso das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aquí.